Réplica. Señora Díaz, tenga palabra. Señor Fariña, o ustedes adolece de absoluta ignorancia o ni siquiera lee a prensa. Porque mire, silencio, por o dato favor. Que, tranquilito, tranquilo, señor Fariña, tranquilo. Mire, y acaba de leer, o señor Losada, acaba de leerle o que dijo señor Guindos. Y o que fixo Guindos es defender efectivamente a no posibilidad de vender Bankia como fixo señor Feijo agasallando a sus amigos. Por tanto, falsea usted a verdad o adolece de absoluta ignorancia. Gustó me moito que dixera o que dixo, porque efectivamente, nos, mire, este señor de aquí que se chama Antón Sánchez, mais esta señora que é voceira, asistimos, como sabe vostede, salvo que quiera tamén falsear a verdade, a toda a Comisión de Investigación das Caixas. Quero lembrarlle, señor Fariña, quero lembrarlle que repase a intervención dun cátedra a proposta deste grupo que se chamaba Ángel Vilariño, unha das mellores comparecencias, e quero lembrarlle para que repase o que esta voceira lle dixo aos dous dirigentes máximos das Caixas, que lles chamamos delincuentes, señor Fariñas, da investigación das Caixas. Así de claro, por tanto, non minta. Pero mire, señor Fariña, o grave é que vostede aquí non explicitou, porque non ten argumentos, porque ten que defender a ese señor, o seu xefe, que non está presente, ten que defendelo o non ten argumentos e marea a perdiz, señor Fariña. Pero mire, esto en galego chamase tocomocho. Tocomocho. Vostedes fixeron unha auténtica fraude coa connivencia do Partido Popular. Mire, na auditoría de KPMG dicía algo moi relevante, que coñecía a señora Fernández Curras e o xefe de filas que se chama Alberto Núñez Feijó. Dicía que para facer esa operación había que vender 679 millóns de euros en preferente, señor Fariñas. Vostedes coñecían perfectamente o que estaban a facer e, a pesar de coñecelo, estafaron aos galegos e as galegas, a xente do noso país, por certo, na que claro que cobraron máis, recuperaron máis en Bankia que en Galicia, señor Fariña. Pero mire, máis cousa, señor Fariña. Efectivamente, estamos diante dunha grande estafa democrática, unha grande estafa que lles fai pupa. Silencio, se cargaron as caixas galegas para atender a ese proceso de concentración bancaria dende arriba. Por certo, cando vostede lle decía ao Partido Popular, ao Partido Socialista, que dende arriba liquidaron, había un plan para liquidar as caixas galegas, claro que sí, no que votou a favor o Partido Popular, no que votou a favor o Partido Popular. E efectivamente, señor Fariña, grazas ao traballo de Alternativa Galega de Esquerda, puxemos luz e taquígrafos, filtramos os documentos non só a prensa, senón que o filtramos á sociedade galega, porque teñen dereito a saber que pasou coas caixas galegas. Por tanto, entendo que vostede vai votar en contra, porque son cómplices do seu xefe de fila. Cómplices, señor Fariñas. Por tanto, responsables.